Xa vai no outro lado, Lucho. Don Francisco, contenos como foi o lume. Pois mira, estaba eu detrás da casa e vin unha fumareira moi grande e vin correndo. Entonces foi cando cheguei estaba ardendo a habitación da muller do Lucho. Foi berrando e non me collían, non me contestaban. E nesto din a volta arredor da casa, tampouco, todo pechado, e dixenlle, Lucho, sal que echar da muller. E nesto dixo, chama por ela. Eu chamei por a muller e non me contestaba. Ao final contestoume con unha voz así xa pouca debilitada. Entonces foi abriu unha porta a ele. E entramos e sacamos a muller para fora, eu e outro. Eu ainda me atasquei un pouco, que estaba a casa toda chea de fumo, e agora xa pouco queda, que xa o ardeu case toda. Pero eles foron trasladados ao hospital, pero sí, feridos leves. Chamamos a ambulancia, aos bombeiros, a Guardia Civil, entón viñeron a ambulancia e levou a muller que tiña así xa como algo queimado no peito. Da inhalación do fume. Sí, exacto. Entonces foi así todo o tema. E agora xa estuvemos nós, botáronos fora, porque nós non podemos botar mal de nada. A Guardia Civil retirounos. Entonces aí está, a ver, díxome aí a ruína miña. Bueno, pero, oi, por lo menos tes a vida, que é o que costa, non? A casa faz outra, a vida vale máis que nada que hai no mundo. Bueno, por nada. Moi ben, por moitas gracias, don Francisco. Vale, gracias a ustedes. Nos por esa labor. Venga.